En Venezuela rescatan vidas tras os cascallos 5 días despois do dobre terremoto. Dainara e Aarón son a cara da moeda dos milleiros de desaparecidos. A cruz está nas familias que seguen sen atopar os seus. O último balance do Ministerio de Exteriores fala de 19 españois mortos e 131 desaparecidos. Hola, que tal? Boas tardes. O Tribunal Supremo abre a porta a que se suspenda a regularización de inmigrantes do goberno. Os magistrados estudan levar a normativa a Europa para analizar se vulnera o dereito comunitario. As solicitudes de regularización duplicaron as expectativas do goberno, superan o 1 millón. Alfonso Rueda defende que calquera inmigrante que se regularice teña que acreditar un vínculo ca terra onde vai vivir. Y tal como lo está planteando el Gobierno, en mi opinión, estamos muy lejos de, en algunos casos y con esa extensión, de poder acreditar ese vínculo que creo que es necesario y que todo el mundo defiende y entiende. A fábrica de coches de Ferrol non vai utilizar combustibles fósiles para o seu funcionamento. As carretillas serán eléctricas e parte da enerxía para funcionar vai ser fotovoltaica. O Concello ten exposto xa o proxecto da planta que producirá 330 vehículos por día. Sanidade investiga o grupo de hepatite A en Narón que contaxiou 8 persoas. Hai 3 persoas que están ingresadas. A hepatite é moi contagiosa e o rastrexo dos casos é complicado porque a incubación é de ata 1 mes e medio. Ca calor aparecen as serpes. E no Concello Ourensán de Barbadás están aparecendo en piscinas, en baixos e en garaxes. A pesar de que non son perigosas, lembren que non debemos collelas e se non marchan, o mellor é chamar o 112. A Televisión de Galicia segue batendo marcas e lidera a audiencia co 26,9% de cota de pantalla, segundo o último estudo xeral de medios. A franxa informativa do mediodía, en que se emite este telexornal, lidera amplamente cun 42%. A Radio Galega medra tamén case un 20%. E nos deportes, Alemaña e os Países Baixos quedaron eliminados do Mundial. A sorpresa foi a dobre eliminación na quenda de penaltis de dúas seleccións históricas. A Alemaña caeu ante Paraguai e Países Baixos ante Marrocos. E no tempo segue o contraste entre o norte e o sur. No norte máximas entre 20 e 25 graus e no sur arredor dos 30. Haberá ceo azul en toda Galicia, agás na Mariña, onde van permanecer as nubes baixas. Termina o proceso extraordinario de regularización de inmigrantes e faino no medio de dúbidas sobre a súa legalidade. O Supremo suxire levalo á Xustiza Europea para saber se vai en contra do dereito comunitario. España consuma esta semana un éxito de gestión que legalizará máis dun millón de inmigrantes. Para sacar de la invisibilidad una realidad que existe en nuestro país de cientos de miles de personas que conviven entre nosotros y nosotras. Pero o Supremo activa o botón de alerta. Ten dúbidas sobre se choca contra a legislación europea e pídilles ás comunidades que o recorreron, como Valencia ou Aragón, que informen se están de acordo en propoñer unha cuestión prexudicial na xustiza comunitaria. Iso paralizaría o proceso. O Partido Popular séntese apoiado polo Alto Tribunal. Porque está haciendo exactamente lo contrario de lo que hacen todos los miembros de la Unión Europea. Lo que está claro es que hace cosas sin consenso, de forma unilateral, contra el derecho europeo. A Sumar non lle preocupa. No me preocupa en absoluto ninguna tarea que hagan los tribunales de nuestro país. E non lle ve percorrido. Dudo mucho que el Supremo vaya a anular ningún procedimiento de regularización. Podemos exixe ampliar o prazo o tempo que reivindica a autonomía de España. Cada país es soberano para aplicar la política migratoria que consideren. Xunto con esta regularización express, o Goberno pon en marcha un plan de integración migratoria. La exclusión, por tanto, no protege a nadie. Destinará 500 millóns de euros a formación, emprego e aprendizaxe das linguas cooficiais. As solicitudes xa superan o 1 millón, moi por riba das previsións do Goberno que calculaba unhas 500.000 peticións. Aínda hoxe poden presentarse as solicitudes ata a medianoite por vía telemática e a Administración ten 3 meses para resolvelas.
A política migratoria de España contrasta ca de Bruxelas. A Unión Europea endureceu o regulamento de inmigración hai apenas 2 semanas. Un exemplo, proíbe que os irregulares teñan o permiso de residencia ou viaxen a outros países da Unión ata que un xuiz dite unha resolución favorable. Imos ata Bruxelas, María Calvo. Sí, o novo Pacto Europeo de Migración e Asilo reforza os controis nas fronteiras, acelera os procedementos de asilo e fixa como regra xeral o retorno das persoas en situación irregular. E é aí precisamente onde xorden as dúbidas, porque a regularización extraordinaria impulsada por España segue espertando moitos recelos aquí en Bruxelas. De feito, no último cumio do Consello Europeo, varios líderes reprocharonlle a Pedro Sánchez non consultar cos demais esta decisión, porque consideran que esos permisos concedidos en España poden facilitar o movimento das persoas no espazo Schengen, no resto do territorio europeo, e pode tamén entrar así en conflito co novo marco europeo, co novo modelo europeo. Hoxe aquí na Comisión evitaron comentar o recurso que estuda o Tribunal Supremo sobre este asunto. Falamos agora da chamada Lei de Netos, que permite obter a nacionalidade española a descendentes de exiliados. Ben, Alfonso Rueda critica a falta de información do Goberno sobre esta tramitación, que non se fai en ningún outro lugar da Unión Europea. O presidente da Xunta defende que os novos nacionalizados deberían acreditar o seu vínculo co país. Reconocemos y lo fomentamos y además favorecemos que los que quieran retornar a Galicia lo hagan. Pero precisamente defendemos ese vínculo y tal como lo está planteando el Gobierno, en mi opinión, estamos muy lejos en algunos casos y con esa extensión, de poder acreditar ese vínculo que creo que es necesario y que todo el mundo defiende y entiende. Begoña Gómez pídelle permiso ao xuiz Peinado para sair do país. A muller do presidente do Goberno ten retirado o pasaporte dende a semana pasada ao considerar o xuiz que hai risco de fuga. Begoña Gómez quere asistir ao cumio da OTAN en Turquía e a graduación da súa filla en Londres. Noutro caso, no chamado caso Leire, o xuiz imputou nas últimas horas a presidenta da SEPI, pero o Goberno mantén o seu apoio a Belén Gualda e descarta o seu cesamento. Pedro Sánchez mantén o seu apoio á actual presidenta da SEPI, Belén Gualda, tras ser imputada na Audiencia Nacional dentro do chamado caso Leire. ¿Apoya a la presidenta de la SEPI? Buenos días, por supuesto. O presidente respondía así á saída dun acto en que tamén participou Sumar. Si hay presuntas irregularidades en agencias públicas, tienen que ser absolutamente investigadas. Canda presidenta da SEPI, o xuiz Pedraz tamén imputou outras 24 persoas polo presunto amaño de contratos e rescates públicos. Os socios empezan a perder a paciencia. ¿Qué más tiene que pasar para que se asuma alguna responsabilidad? Bea Sánchez desconectado da realidade. Tan importante como saber llegar es saber irse. Críticas tamén dende a oposición para Vox. Todo el entorno del gobierno está pringado. E o PP batalla dende o Senado aproveitando a súa maioría. La SEPI Sánchez la convirtió en la cueva de Alibaba, de los rescates a cambio de favores, por tanto julio tiene que ser también mes de comparecencias. Volven chamar o expresidente Zapatero desta volta para que compareza na comisión da SEPI. Nas próximas semanas tamén será interrogada no Senado a vicepresidenta terceira, Sara Ágesen, e a presidenta do PSOE, Cristina Narbona. Nos xulgados, o PP solicitou que se cite como testemuñas o exfiscal xeral Álvaro García Ortiz e os outros fiscais que se reuniron coa exmilitante socialista Leire Díez. O que fora número 2 do Partido Socialista de Navarra, Ramón Alzorriz, confirma que foi a presidenta Chivite quen lle pediu que renunciara aos seus cargos por ocultarlle que a súa muller traballaba na empresa do socio de Santos Cerdán. Después de salir de cárcel, yo he hablado con él, le he llamado por teléfono para preocuparme y ocuparme de cómo estaba como persona. Santos Cerdán no tuvo nada que ver en la contratación de mi pareja. Yo me dirigí a Anchón Alonso y Anchón Alonso fue quien le hizo la entrevista a mi pareja y la contrató. Dende hoxe está disponible o libro escrito por Santos Cerdán titulado A Caída. Nesas páxinas defende a súa inocencia e fala dun xuizo mediático. E deixa tamén unha advertencia, di que el coñece as dobreces e as decisións que non se explican, unha frase que se interpreta como un aviso ao PSOE.
E no caso Kitchen, o fiscal presentou o seu informe de conclusións, considera probado que houbo un operativo parapolicial criminal en 2013 durante o goberno de Rajoy para boicotear a investigación da Gürtel e pide 15 anos de prisión pro exministro do Interior Jorge Fernández Díaz. Nada tenía que ver con la investigación del caso Gürtel, sino todo lo contrario. Estaba dirigido a obtener información y documentación que pudiera resultar comprometedora para el Partido Popular y para sus máximos dirigentes y dirigida precisamente a boicotear, a obstaculizar aquella investigación judicial. O Goberno convoca as comunidades o próximo luns para fixar a senda de estabilidade cara á elaboración dos presupostos e despois desa reunión aprobarán o teto de gasto no Consello de Ministros. Vamos a trabajar con diálogo con todos los grupos parlamentarios y con responsabilidad para sacar adelante los presupuestos generales para el año que viene. Trabajaremos en una senda rigurosamente fiscal, de rigurosidad fiscal, ambiciosa en lo social, con un especial énfasis a la política de vivienda. Rueda reclama ao Goberno que conte cas comunidades autónomas no deseño do próximo orzamento europeo que entrará en vigor en 2028. O presidente galego fixo balance do seu ano á fronte da delegación española no Comité das Rexións. Na busca dunha xestión máis áxil, Bruxelas propón que no presuposto europeo que entrará en vigor no 2028 fondos como os da pesca ou a agricultura que antes tramitaban as rexións se integren nun único plan nacional. Alfonso Rueda pide ao Goberno que asegure a participación das comunidades na elaboración dese plan. Lo que propongo es un espacio de decisión compartida, negociar y coordinarnos desde el inicio. Esto va a evitar conflictos a posteriori sin ninguna duda y vamos a acertar y vamos a conseguir que estos fondos se utilicen de una manera mucho más eficaz. O presidente da Xunta reclama tamén que se manteñan os fondos pro sector primario ou a cohesión ante unha previsible avisa diminución do presuposto europeo. Invertir más en defensa, en vivienda o inmigración, que no lo discutimos, no puede inevitablemente suponer invertir menos en cohesión, en agricultura o en pesca. Rueda insiste en que o novo marco financeiro da Unión Europea debería garantir a cogobernanza de Estados e rexións. O Concello de Ferrol segue queimando trámites para instalar a fábrica de coches de SAIC. Xa está exposto o proxecto no taboleiro municipal, Xoel Rodríguez. Sí, Carlos, un proxecto dunhas 450 páxinas que inclúe as características detalladas das instalacións que a multinacional chinesa prevé levantar neste porto exterior de Ferrol e de onde van sair alrededor duns 120.000 vehículos eléctricos e híbridos cada ano. Ademais da planta de ensamblaxe deses vehículos, haberá aquí tamén unha instalación de oficinas, tamén de almacenamento dos vehículos producidos ou mesmo unha zona de probas tanto de calidade como de seguridade dos mesmos. Tamén está publicado o estudo de impacto ambiental duns 600 folios que estima precisamente a compatibilidade destas instalacións co medio no que se van a levantar. Ademais, esta planta de SAIC prevé dar emprego alrededor dunhas 2.000 persoas. Termina a folga do sector do metal na provincia da Coruña. Sindicatos e patronal alcanzaron un acordo sobre o convenio ata 2029. O pactado inclúe unha suba salarial progresiva ata chegar a un 15% e recolle que polo menos un 75% do persoal terá que ser indefinido. Hoxe termina o prazo para presentar a declaración da renda de 2025. Non presentala supón recargos, multas, tamén xuros, dependendo se sae a pagar ou a devolver. Para que se fagan unha idea, cada mes de atraso implica un 1% sobre a cantidade pendente. E hoxe soubemos que 5.800 contribuintes lle deben á Facenda máis de 15.000 millóns de euros. A maioría destes grandes morosos son empresas, pero tamén hai cantantes, actrices e incluso presentadores de televisión. A 13ª lista de morosos da Axencia Tributaria inclúe un total de 5.853 grandes debedores, aqueles que deben máis de 600.000 euros. Os primeiros postos da lista son para grandes empresas, pero conforme vamos baixando atopamos rostros coñecidos, como a cantante Isabel Pantoja, que debe a Facenda 1,3 millóns de euros, 300.000 máis que no exercicio anterior. Outra que repite e que aumenta a débeda ata 1.800.000 euros é a actriz Paz Vega. O cantante e presentador Bertín Osborne tamén volve a aparecer na listaxe cun pasivo de máis de 800.000 euros.
Tamén hai lugar para vellos coñecidos de Facenda como o exbanqueiro Mario Conde, que aínda que reduciu considerablemente a súa débeda, esta roza os 2 millóns de euros. Personaxes públicos como a Kiko Matamoros, a presentadora Patricia Conde ou o produtor José Luis Moreno volven a aparecer entre os maiores morosos. A débeda total acada os 15.432 millóns de euros. É a emoción ca que se celebra cada novo rescate con vida en Venezuela, porque o tempo xoga en contra. O número de vítimas mortais xa ascende a 1.719. Os falecidos españois elévanse a 19 e seguen desaparecidos 131. Os rescatistas apuran cada hora, cada minuto nunha loita contra o tempo na busca dos últimos superviventes. Nosotros sí sabemos que hay gente con vida allá, ¿sí sabes? ¿Cómo lo sabes? Porque se comunican. Aarón, de 21 anos, foi un dos últimos rescatados con vida. Yo no soy nadie, soy un simple chico que pasó 5 días debajo de un edificio. Tamén tiveron sorte este bebé de 18 días, maila súa nai. Pero o paso dos días e a falta de medios están desesperando as familias. ¿Para qué trajeron al momento? Tenía que traer una pala, un pico. ¡Hay familia viva! Os traballos de busca de superviventes estanos complicando os frecuentes tremores. Nestes 6 días a terra non deixou de tremer, houbo máis de 600 réplicas. Por medo a eses tremores e por medo a volveren ás súas casas, os parques e as rúas están cheas de tendas de campaña e acollementos improvisados en calquera parte. Y ponemos colchoneta y dormimos aquí y pernotamos todo el día aquí, pues. Preto de 20.000 venezolanos quedaron sen nada. Segundo a NASA, 59.000 edificios quedaron afectados ou colapsaron cos sismos, entre eles 10 hospitais. A ONU estima en 5.800 millóns de euros os danos materiais causados polos terremotos. As posibilidades de atopar superviventes son cada vez menores. Grupos de rescatistas seguen chegando ao país para participar nas tarefas de busca. Rosa Conde. Tras case 2 días de viaxe, Basilio e Siva, o seu can, acaban de aterrar aquí no aeroporto de Valencia, en Venezuela. Viaxan con un grupo de rescatistas españois e se ben é certo que canto máis tempo pasa, máis difícil é encontrar persoas con vida, eles fan que non se perda a esperanza. Eso que tanto necesita o pobo venezolano e eles están desexando casi nin descansar para chegar e irse a esas zoas máis afectadas para ver se ocurre unha milagre. Estas imaxes mostran os traballos dos bombeiros galegos da ONG Briegal desprazados na Guaira, a zona cero dos terremotos. Ca axuda dos seus cans guía, revisaron varios edificios na zona de Caraballeda. De momento non atoparon superviventes. Volvemos a Galicia. Se está xubilado e vive en Santiago, preste atención, os pensionistas deixarán de viaxar gratis no autobús urbano. Farán 100 viaxes de balde e no resto terán que pagar. En concreto, canto, Nuria Castro? O custe do billete será, Carlos, de 50 céntimos, que é exactamente a metade do que se paga actualmente por un billete ordinario. Será o que teñan que pagar os xubilados cando entre en vigor o novo servizo de transporte metropolitano que se prevé este en marcha antes de final de ano. Actualmente teñen 720 viaxes subvencionadas e a partir da entrada en vigor deste novo servicio terán tan só 100 viaxes subvencionadas. A partir de aí terán que pagar. Ademais, non é a única novidade porque se encarece o prezo do billete sinxelo, pasará dun euro a €1,40 e tamén o prezo do abono mensual que se encarecerá 9 euros, quedará en 35. Os que sí seguirán viaxando de forma completamente de balde serán as persoas con mobilidade reducida, as persoas con discapacidade igual ou superior ao 65% e tamén as persoas con escasos recursos.
A Xunta presentou esta mañá o plan para ordenar a contorna do complexo hospitalario de Santiago. O obxectivo é mellorar o tráfico e o aparcamento adaptando o crecemento do hospital. Considerado de interese supramunicipal, o proxecto de ordenación da contorna do Chus prevé unha mellora no sistema viario dos accesos que converterá en acceso principal unha nova vía que o conectará co periférico, nun perímetro que dará entrada tamén pola Glorieta da Choupana, a Avenida de Barcelona e o Campus Sur. A actuación máis inicial, máis inmediata que faremos é a Glorieta da Choupana, toda vez que xa está recollida no planeamento. O resto de actuacións precisamos da aprobación definitiva dese proxecto de interese autonómico, que contamos con que se aprobe definitivamente, se é posible xa, no vindeiro verán. Este plan de interese autonómico, PIA, inclúe a construción dun aparcadoiro de 1.500 prazas. De xeito provisional, prevese habilitar 500 aparcamentos. Así, aproveitando a oportunidade estratégica do PIA, dende a Consellería de Sanidade apostamos por darlle un maior alcance á ampliación do complexo hospitalario universitario, priorizando as actuacións que consideramos necesarias no corto plazo. Entre elas o edificio C, onde irá a unidade de reproducción asistida e mama, o centro de protonterapia e urxencias. O PIA inclúe tamén actuacións de axartinamento, humanización e mellora da mobilidade na zona hospitalaria. Hoxe publicáronse os datos das principais causas de morte en Galicia. Á cabeza sitúanse as enfermidades do sistema circulatorio, como os ictus ou os infartos, con case 9.000 mortes. En segundo lugar, con 8.300 falecementos, está o cancro. E en terceiro lugar están as enfermidades respiratorias, con 4.400 mortes, pero ollo, porque son as que máis se incrementan no último ano. Sanidade está investigando a orixe dun gromo de hepatite A na comarca de Ferrol. Os 8 casos detectados a toda agora evolucionan ben. Desde comenzos deste mes de xuño, Sanidade está rexistrando un nivel inusual de casos de hepatite A na área de Narón. E ata o momento detectáronse 8 casos, o último deles con data de inicio de síntomas o día 26. 6 dos casos foron atendidos no Hospital de Ferrol e a maioría xa están de alta, pero o Servizo de Vigilancia Epidemiolóxica segue investigando a orixe do gromo. A enfermedade que ten un problema en el sentido de ten un período de incubación largo e que a xente pode contagiar asintomática. Esa é a razón pola que se vacinou xa a 20 persoas que manteñen un contacto estreito cos afectados, para evitar que a doenza se siga estendendo mentre se avanza na investigación. Non se estableceu aínda unha fonte común para estas infeccións. É bastante habitual no caso da hepatite A, porque ten un período de incubación moi longo, entón as exposicións poden abarcar moito período de tempo, poden ser hasta casi 2 meses, 50 días. Na gran maioría dos casos, esta afección vírica pasa desapercibida ou con síntomas leves que remiten sen tratamento. Pero é importante atallar a súa expansión porque pode resultar letal nun 0,5% dos casos, sobre todo se afecta a persoas maiores con outras patoloxías. Despois de case 3 décadas sen uso, o antigo cárcere de Vigo pode pasar á historia. O Goberno e o Concello tramitan que se puedan derrubar os restos da vella prisión. Imos ata Vigo. Mar Novas. A planificación do Goberno Central é darlle outros usos a estes terreos e para iso é necesario segregar a parcela na que están dúas edificacións, o Centro de Inserción Social e o antigo penal. A entrada en vigor do novo Plan Xeral vigués deulle un empurrón a este proxecto urbanístico e agora a Administración Central e o Concello traballan nos trámites técnicos. O Ministerio do Interior prevé botar abaixo os restos do cárcere, pero aínda non deu a coñecer os futuros usos que terán estes terreos. Quedan en pé, como ven, 2 bloques de vivendas dos antigos gardas e a entrada ao complexo penitenciario que deixou de funcionar en 1998. Dende entón está abandonado. E xa está en marcha a transformación da estrada que conecta a Madalena con Aldán, en Cangas. Mónica Fernández. Si, os traballos entran agora nunha nova fase coa execución das canalizacións e do pavimento. Esta actuación forma parte dun amplo proxecto que contempla a construcción de beirarrúas que en realidade será unha senda peonil que permitirá a creación de zonas de convivencia entre os peóns e o tráfico rodado. Os traballos contan cun orzamento total de máis d'1 millón de euros. A ausencia de beirarrúas converte os desplazamentos diarios dos veciños nun percorrido pouco seguro. É o principal problema que pretenden corrixir estas obras. Que isto era un peligro horrible.
y además no había ningún control de velocidad, que supongo que ahora pondrán badenes, etcétera, etcétera, ¿no? Era un peligro. Era peligroso andar por estos pagos, por así decirlo. Unha vez rematen os traballos, os veciños poderán desplazarse andando pola nova senda peonil. A obra estou encantado porque me permite a zona donde ando y ter aceras para poder andar por esta zona me parece maravilloso. É incómodo, pero cando este terminado supoño que será beneficio para todos. Para avanzar cos traballos foi preciso cortar o tráfico dos primeiros 350 metros da estrada durante aproximadamente un mes, mentres hai habilitados desvíos alternativos. Está cortado desde o cruce de aí abaixo hasta o cruce que vai arriba po Monte Carrasco. Justo eu no medio. A actuación conta cun investimento de 1,2 millóns de euros financiada na súa maioría pola Deputación e o resto polo Concello. O obxectivo é deixar unha estrada máis accesible, segura e moderna entre a Magdalena e Aldán. O BNG denuncia deficiencias nos autobuses que dan servizo á área da Coruña. Pidenlle á Xunta unha auditoría dos contratos que melloren as frecuencias e impulsar outros medios como o tren de proximidade. Creemos que a mobilidade non debe de reducirse única e exclusivamente ao autobús e que hai outras opcións que se deberían de implantar nesta comarca. Unha delas, un tren de cercanías que podería vertebrar o interior da área metropolitana, e quero lembrar que a Xunta de Galiza ten competencias en materia de ferrocarril interior que debería exercer. En Vigo volve a haber problemas cas atraccións das festas dos barrios. Este sábado comezan as de Coia e os feirantes aínda non teñen todos os permisos. O Concello reforzou os controis tras o accidente mortal dos Altamontes. A festa está no aire porque o chan está baleiro. No Ceo de Coia só reina unha grande atracción. As outras agardan nos camións porque os feirantes non teñen aínda todos os permisos. Non está claro que vayan poder montar pro xoves. Non vai haber atraccións como casi sempre. As grandes non ven ninguna. Solo ven aquela que está ali montada. As grandes non ven ninguna porque non as autorizan. Queren que lle traen un papeleo de fábrica conforme están completamente revisadas e que son as novas e que están en condicións. E mentre non lle presenten iso esa non veñen. O Concello xa autorizou algúns postos, pero dos pequenos. Tras o accidente dos Altamontes, hai 2 anos, os controis son máis estritos. O que teñen que ter as documentacións e todo en regla, pois me parece lógico, porque o que vai a subir neles se sube un neto meu ou alguén, pois non é normal. Se pierde un poquito, porque, no sé, era parte de la tradición de la fiesta, ¿no? Sí. Yo creo que sí, la verdad, porque yo creo que la mayoría de la gente viene por las atracciones. E sen grandes atraccións, as comisións de festas perden moitos ingresos. En Coia terán que pagar os concertos deste ano, que sí están confirmados, sabendo que aínda arrastran débedas do ano pasado. En A Coruña, a policía estreita o cerco sobre o individuo que matou un home dunha coitelada no pescozo. Alejandro Álvarez. Sí, e mentres tanto a investigación continúa por parte da Unidade de Delincuencia Especializada e Violencia da Policía Nacional, pero polo momento fontes policiais non nos confirman que haxa algunha persoa detida en relación con este caso. Sí que o círculo estaría pechado sobre esa persoa de aproximadamente uns 50 anos de idade, veciño dun barrio próximo aquí aos Rosais, con antecedentes penais e tamén tatuaxes nas mans. Mentres tanto, aquí nesta zona seguen totalmente conmocionados por eses feitos que aconteceron o pasado domingo, cando un home acoitelou no pescozo a víctima a plena luz do día. O suceso desta fin de semana mantén conmocionado o barrio dos Rosales. Mal, porque non sitio seguro, ademais, pleno día. Unha sensación de incredulidade entre os veciños que aseguran que se trata dunha zona residencial tranquila. Esta es como unha ciudad dormitorio, aquí non hai follones, non hai escándalos, ni hai nada. A ver, que pasan cousas, sí, porque ademais, o sea, aquí cerca, pero non... Eu non teño esa sensación de inseguridade. A Asociación de Veciños di que se trata dun suceso fortuito e piden deixar traballar as forzas de seguridade. Podría pasar aquí como en cualquier otro barrio, todo hace plan que sea un ajuste de cuentas, pero inseguridad no tenemos. Siempre ha sido un barrio tranquilo y seguirá siendo así. Desde o Partido Popular piden máis medios. Apostar pola Policía Local e máis efectivos, tamén máis Policía Nacional, por suposto, e sobre todo que a Policía de Barrio. E din que os datos do Ministerio do Interior colocan a Coruña entre as cidades máis inseguras de Galicia, dende o Concello desbotan facer declaracións.
Así esnafrou o coche que conducía contra a terraza dun bar no barrio dos Mallos en agosto de 2024, sen importarlle a xente que ocupaba mesas e cadeiras. O condutor declarouse culpable hoxe no xuízo. Aceptou 14 anos e medio, que na práctica quedarán reducidos a 7 e medio. Queda por fixar a indemnización dos feridos. Meteu o coche no barco, a intención de matar as persoas que se encontraban dentro do local. Foi un milagro o feito de que ningún teña danos irreparables, porque realmente era un vehículo de máis de 2 toneladas que entrou dentro dun local e a previsión era que podía haber matado a alguén. Ante o tribunal, o acusado declarouse culpable dos feitos. A Fiscalía solicitaba 29 anos como suposto autor de 5 delitos de homicidio en grau de tentativa, lesións e condución con manifesto desprezo pola vida dos demais. Houbo acordo entre as partes e aceptou unha condena de 14 anos e medio que na práctica queda reducida a pouco máis de 7. Me conformo. Seguro. Sí. A base desta rebaixa sería, por unha parte, a anomalía psíquica que padece o meu cliente, ten varios trastornos mentais de larga evolución, e por outra parte que ten reparado parte, a súa muller ten reparado parte do dano causado. Non houbo acordo sobre as indemnizacións, polo que a vista continúa celebrándose. É que hai unha discusión entre as acusacións e a compañía de seguros que non quere facerse cargo das indemnizacións. Os feitos aconteceron hai 2 anos no bar O Pinchiño, no barrio coruñés dos Mallos. Houve unha discusión entre unha parella e o acusado, amigo da muller, decidiu intervir arremetendo co seu coche contra a terraza do local. Non só iso, senón que deu marcha atrás e fixe unha nova arremetida ferindo varias persoas. En Lugo detiveron 6 persoas nunha redada contra o tráfico de drogas. A redada antidroga desenvolveuse en 2 puntos diferentes da cidade de Lugo, o barrio da Piringalla na zona norte e a avenida das Fonteñas no sueste da capital luguesa. Alo menos 6 persoas quedaron detidas durante o operativo no que participaron numerosos axentes da Policía Nacional, que non pasaron desapercibidos para os veciños. Unas furgonetas de policía, había muchos policías armados, con cascos antimotín, todo. Hicieron un buen operativo, reventaron las puertas. Nos registros efectuados nas vivendas, os axentes interviñeron varias ferramentas e aparatos electrónicos supostamente utilizados como medio de pago polos toxicómanos. A redada activouse despois das reiteradas denuncias presentadas por veciños da zona. Nós vemos que aquí hai 2 ou 3 coches de patrullas de paisano e están traballando, pero claro, os collen por un lado e salen por outro e mañán volven a estar aquí. Que era un sitio específico, un inmueble, que parecía que había problemas polos ruidos, polo tráfico de xente, e, bueno, parabéns á actuación policial. Nós pensamos que é un caso aillado. A operación policial continúa aberta e non se descartan novas detencións. En a investigación pola morte do fundador de Mango, a xuíza tomoulle declaración á viúva do empresario e tamén á terapeuta que a vítima compartía co seu fillo e presunto autor da morte. A primeira hora da mañá chegaban a fiscal e os abogados do principal acusado da morte do empresario, o seu fillo Jonathan Andic, para participar na primeira rolda de declaracións neste complexo proceso xudicial. A xuíza do xulgado de instrucción número 5 de Martorell, que leva o caso, escoitaba o testemunho da viúva do fundador de Mango, Estefania Nutt. Tamén estaban citados os 2 excursionistas que auxiliaron a Jonathan Andic tras a tráxica caída do seu pai aquel día de decembro de 2024 nun barranco de Montserrat. Pero a máis agardada esta mañá era sen dúbida a declaración de María Julia Luderbad, a terapeuta que compartían pai e fillo. A xuíza ordeou investigar a coach para determinar a súa posible influencia nun presunto delito de homicidio. Segundo os autos xudiciais, nas mensaxes recuperadas dos móviles, a muller puide insistirlle ao empresario Isaac Andic para que lle cedese a herdanza en vida que o seu fillo Jonathan lle reclamaba. Supostamente, pai e fillo acudían á súa consulta para tratar de solucionar a mala relación que había entre eles. Unha das curiosidades é que María Julia non consta colexiada como psicóloga nin tampouco como médica. O seu testemunho crucial para determinar se puido haber influencia de terceiras persoas nun posible homicidio. Mentres a instrucción continúa o seu proceso, o venres día 3 están citadas a declarar nos xulgados Sara e Judith Andic, irmáns do principal sospeitoso e fillas da víctima. Dan por controlado o incendio nunha nave de produtos químicos que comezaba esta madrugada en Murcia. A pesar de tratarse dunha empresa de produtos químicos, o incendio non emite sustancias tóxicas e non hai perigo para a saúde dos veciños.
Imos mostrarlles agora unhas impresionantes imaxes que nos chegan dende Italia. É o volcán Etna, iluminando a noite siciliana. A erupción produciuse a uns 3.000 metros de altitude. A fermosura das imaxes está atraendo moitos excursionistas, o que obrigou as autoridades a elevar o nivel de alerta na zona. Polo momento, a colada de lava non supón ningún perigo para as poboacións próximas e a actividade do aeroporto de Catania non se viu afectada. Os veciños dunha pequena vila de Cidade de Real puideron regresar hoxe ás súas casas que tiveron que abandonar o luns polo incendio forestal que ameazaba a aldea. Nestes momentos traballan na extinción do incendio 2 medios aéreos e 15 terrestres. O lume evolucionou favorablemente durante a noite, ca chegada de reforzos. E outro incendio que prendeu tamén onte calcinou unhas 300 hectáreas en Toledo. O dispositivo de medios aéreos e terrestres despregados para frear a propagación das lapas conseguiu conter o seu avance. Italia activa a alerta vermella en 25 cidades ante intensa onda de calor que sofren. Imos ata Roma. Javier Romero. Así, este martes son xa 25 as cidades en alerta vermella por temperaturas extremas, entre elas Milán, Florencia, Bolonia ou Roma, onde nos atopamos, onde a máxima chegará aos 38. Ademais, as temperaturas xa están a ter consecuencias dramáticas. En Bolonia, un xornaleiro agrícola faleceu mentras estaba no campo nun episodio que volveu a abrir o debate sobre a necesidade de protexer os empregados que traballan no aire libre. De feito, varias rexións estudian limitar ou suspender algunhas actividades nas horas de máis calor para evitar novas traxedias. Ca calor son moitos os que aproveitan para pasar a tarde na praia. Esta mañá abriron o baño dúas en Vigo que pecharan por unha vertedura. Mercedes Seixo. Sí, esta mañá a primeira hora reabrían o baño esta praia de Alcabre e tamén a colindante do Museo do Mar. A avería dunha bomba de alivio era a causante da vertedura de augas fecais que obrigaba na tarde donte o Concello a prohibir o baño nestas praias. Os usuarios alertaban dun forte cheiro tras detectarse ese vertido. Solucionado o problema, esta mañá, como lles decimos, reabría o baño estas praias nunha xornada que se prevé calorosa aquí en Vigo, superando os 30 graus para despedir este mes de xuño. Ca calor apareceron as serpes no Concello de Barbadás. Os veciños din que as viron nas casas, en garaxes e en piscinas. Foi neste edificio da avenida de Celanova, no límite entre Ourense e Barbadás, onde deron o último aviso. Varias veciñas atoparon unha serpe cando baixaron o garaxe. O animal quedara enredado nunha das ventas de ventilación. Foron os servizos de emerxencia os que se encargaron da súa retirada. O que máis abundou este mes son as culebras bastardas. As medidas, a xente asustas un pouquiño, porque son serpes que, se non me equivoco, poden medrar hasta 2,3 metros. Este caso, 1,5 metros. Son un pouquiño complicados o tema de manipulalas, vale, tamén influye un pouco o tamaño, pero eso, non intentar collelas a nivel particular que nos encargamos nós. Este foi o cuarto aviso do mes de xuño. Atoparonas en piscinas, baixos e garaxes, algo que din non é especialmente raro nesta época do ano. Coidan que algunhas chegaron polos sumidoiros ou as tubaxes en zonas con auga ou maleza preto. Colles un medo que é mi madre querida. Ademais, nós vivimos cerca dun monte, e entonces hai que ter moito cuidado. Tras a recollida do animal, libérase nunha área forestal lonxe das zonas habitadas. As redes sociais derrubaron as barreiras xeracionais e hoxe conviven nunha mesma pantalla adolescentes, pais, nais e avós. Cambian as aplicacións, cambian tamén os contidos, pero todos están conectados. Hoxe é o Día Mundial das Redes Sociais. Hai quen entra para entreterse, quen as utiliza para falar ca familia e quen fai delas a súa principal fonte de información. Unha realidade que tamén se reflicte aquí, nesta empresa, neste medio de comunicación que reúne alrededor de 3 millóns de seguidores nas súas plataformas digitais. Abrir o móvil pola mañá converteuse para moitos nun xesto automático. Instagram igual por ver algunha noticia, WhatsApp igual algún mensaje de algunha amiga ou as... Antes incluso de levantarnos xa revisamos mensaxes, redes sociais ou as primeiras actualizacións do día. O TikTok, porque me entretén muchísimo. Podeme pasar horas mirando vídeos. Un hábito que cambia segundo a idade, pero que ten algo en común. As redes sociais xa forman parte da nosa rutina diaria. O Facebook solo. Instagram, Twitter, TikTok.
Noticias e o cotilleo no Facebook por aí dunhas e doutros, é iso que vexo. Nin Facebook, nin Twitter, Telegram, creo que cando se colgou algunha vez WhatsApp descargueino e borrei no día seguinte. Hoxe, no Día Mundial das Redes Sociais, estas plataformas convertéronse tamén nunha nova xanela para informarse. A galega está presente neste espazo digital cunha comunidade de máis de 2,6 millóns de seguidores nas súas redes. É moi importante para estar ao día do que pasa aquí na nosa terra. En TikTok, simplemente cando me saltan principalmente as noticias que ao mellor no telexornal non puiden ver. Hai quen non imagina as súas rutinas en redes sociais, pero tamén quen recoñece que teñen unha parte menos positiva. O hate que hai a diario. Xente solta o que quere, non se fai responsable. Porque con vantaxes e riscos, as redes xa forman parte da nosa vida. E de novo temos que darlle as grazas, volvemos ser líderes da audiencia grazas á súa fidelidade. A Televisión de Galicia rexistra neste segundo trimestre do ano a segunda mellor marca en audiencia de toda a súa historia, un 26,9% de cota. Tamén medramos en ointes na Radio Galega. A radio pública alcanza os 111.000 de luns a venres. No último estudo xeral de medios que avalía as audiencias, a TVG volve a ser líder, supera en 10 puntos a seguinte na lista. Lidera a franxa da sobremesa con picos do 54% durante a emisión do Galicia Noticias e tamén ocupa o primeiro posto nos informativos da tarde e na franxa máis competitiva no prime time, con case un 21% de cota, co Land Rover máis show e co Luar. O dato de audiencia, un 26,9%, é o segundo mellor da súa historia. O primeiro é deste mesmo período ano pasado, cando se chegou ao 27,1% de cota. Son boas novas tamén para a Radio Galega, que segue a ser a emisora pública máis escoitada en Galicia. O número de ointes medra un 20%. Coa suma de Radio Galega Música, son 143.000 ointes entre semana. Un apaixonado dos cabalos, sen cartos, sen tecnoloxía e só ca bondade dos veciños percorrerá co seu animal as 4 provincias galegas. Na semana en que se celebra a Rapa das Bestas de Sabucedo, a Televisión de Galicia busca poñer en valor o cabalo de pura raza galega ca estrea de Do Malo Vento, unha aventura sen precedentes esta noite ás 11. Adrián leva toda a súa vida vinculado ao coidado dos cabalos galegos de monte. Tras percorrer gran parte do mundo só co seu animal, agora somérxese na aventura da súa vida. Percorrer as 4 provincias galegas da cabalo, nin teléfono nin cartos, contando coa axuda da veciñanza. Pues mira, si me sirves a esta gente de aquí, te pongo un platito de lentejas. Veña, trato feito. Sí, pasa. A pesar da inquedanza de seus pais, da súa avoa... Adrián, eu xa me quedo toda preocupada. Mira, entón que vas solo ou vai algo contigo? Colles un catarro, colles unha neumonía e vai Adrián ao carajo. E das inclemencias meteorolóxicas... Aquí a neve está moi complicada. Conseguirá o xinete o seu obxectivo? Ese fallo? Acompaña a Adrián na travesía máis humana, rural, única e real esta noite, a partir das 11 na Televisión de Galicia. Pero antes vemos como vai quedar unha tarde solleira na comunidade con temperaturas semellantes ás donte, con ese contraste e diferenza entre as temperaturas máis suaves na metade norte e no sur, e falamos tamén dese nordés que trae as nubes que desta hora aínda continúan na Mariña, que incluso poden deixar algunha pingueira, e tamén na parte máis oeste da provincia da Coruña. En canto rematen os deportes, falamos máis devagar do tempo. Os que ainda non teñan plans para as vacacións deste ano, atentos a esta oportunidade. No porto de Málaga foi presentado o Legend of the Seas, o cruceiro máis grande do mundo, unha auténtica cidade flotante con capacidade para 7.600 pasaxeiros que poderán gozar das súas 20 cubertas, 20 restaurantes, xardíns, pista de xeo, o maior parque acuático a bordo dun barco e ata unha tirolina. Un bo plan co que marchamos ata mañá, chegan de contado os deportes. Hasta loguiño.